Os rapaces a verdade é que se ven entusiasmados, non? Co tema de que esteamos aquí, non só xa cos materiales, ver o autobús, a gincana toda que se fai, non? Tamén a parte o feito de salir da rutina, de estar todos os días en clase, pois na miña época de estudiante eu recordo que calquer cousa que se salise do día a día pois era unha novedade, non? Era unha revolución, pois aquí vese que, bueno, que aparte que a bicicleta en estas edades é unha cousa que gusta e, bueno, nós pola nosa parte teremos que intentar inculcárdela porque é tamén un pouco a labor da fundación, non? Xa aquí teñen un clube en Negreira que naceu hai pouco tempo e xa ten bastantes rapaces e quizá pois con estas actividades pois seguramente que aumentará o número de rapaces que practiquen ciclismo, non? Que é do que se trata. Hasta ahora costoume arrancar, a verdade é que teño que reconocer que empecé un pouco baguete, pero bueno, a realidade é que en País Vasco tiña a idea de andar, é un pouco a espiña que me quedou, non? Que tiña a idea de estar ben, non estuve ben, que cando queres e non podes, psicológicamente é difícil de levar, pero bueno, ao final, afortunadamente, pois en Castilla e León en Asturias, ainda que non ganei, pois recuperei o meu nivel. Todos os anos parei sempre en esta altura, un pouco máis allá, un pouco máis atrás, e salíron ben as cousas, pois o que está ben mellor non cambiálo, non? Porque aparte tamén quería estar ben xa en Burgos, non só na Volta a España, Burgos é clásica de San Sebastián, entón pois parar máis tarde é difícil chegar ben ali xa, non? Entón pois mellor agora aproveitar un pouco estes 15 días un pouco máis suaves para empezar outra vez a coller a onda.